Moi boas, María. Hola, Marina. Vamos a ver, que te centras máis? Seguimos con un clásico. Un clásico, refírome a que o protagonista desta novela é un clásico. É un clásico de moitas novelas, é un personaxe histórico, pero tes razón, é de novelas moi interesantes. Pois mira, Xavier Paz traenos Galileo no Espello da Noite. E Galileo foi, bueno, pouco hai que decir del, non é porque é un dos astrónomos máis célebres, pero non só astrónomo, foi astrónomo, filósofo, matemático, físico. Foi pois, por exemplo, perseguido pola Inquisición. Sí, foi, por exemplo, o descubridor do telescopio. Entón, alá polo 1616 comezou a ser investigado pola Inquisición, precisamente pola súa teoría da rotación da Terra, non? Foi a que provocou os ataques aí máis furibundos, non? Das claro, a Terra xa non era o centro do universo. Entón empezou a ser investigado e foi condenado polo Santo Oficio. Entón, nesta novela, Galileo aparece xa vello, condenado polo Santo Oficio, entonces vai rememorando toda a súa vida, non? Claro, el pasou de ser o astrónomo dos Medici a estar condenado polo Santo Oficio, a estar maldito. Maldito, eso. Entón era un pouco que canto, como foi a raíz deste desta lei do descubrimento da rotación da Terra, pois el di, claro, canto máis coñezo ou máis descubro dos ceos, peor me tratan na Terra. Non. Así que o que fai é un percorrido desta súa vellez, vai percorrendo, o sea, vai rememorando toda a súa vida. Galileo no Espello da Noite, ou do Espello da Noite, pois eso, é o final da súa vida. É decir, que Galileo contanos a súa historia, a súa vida, desde o seu punto de vista. Estou lendo aquí que na súa propia memoria, a través da que desfilan cando era pequeno a súa nai, moitas mulleres, non? Porque é certo que Galileo foi apoiado por seu pai, pero non tanto pola súa nai, non? Foi pois un rapaz rebelde, bueno, tamén tivo unha familia, de feito aí aparece tamén aparecen todas, a súa muller, a súa filla, a súa nai, é dicir que tamén as mulleres son protagonistas neste libro centrado en Galileo. Bueno, outra, creo eu, que é outra lectura de verán, tamén moi recomendable. Podemos coñecer un personaxe histórico e, ademais, en forma de historia que novelada que se lee facilmente e que fainos pasar, pois, un bo tempo de verán. Verdad, María? Vámonla a recomendar, pero para todos, eh? Para todos, máis pequeniños non a poden ler, pero sempre se podemos ler algo. Así que xa saben, de Xavier Paz, Galileo, no Espello da Noite.